Ola, son Beatriz Maceda, son mestra, escritora e autora deste libro titulado Begoña, o pracer da amizade. Como sabedes, a Real Academia Galega cada ano dedica as letras galegas a un autor ou a unha autora. Neste 2026, as letras galegas son para a activista, feminista, xornalista e escritora Begoña Camaño. Vou a contarvos pois un pouquiño da súa vida, porque tiven a sorte de que Edicións Xerais me ofrecese escribir esta biografía. Begoña Camaño, desde moi pequena, era unha lectora voraz, encantáballe ler, pero ela, como todas as persoas da nosa xeración, non tivo a sorte de ter unha literatura infantil e juvenil escrita en galego tan boa como a que tedes agora. Entón, lía todo o que caía nas súas mans. E nas súas mans caeron dous libros fundamentais, que foron a Odisea e a Ilíada de Homero, que, como sabedes, é mitoloxía. Encantoulle a mitoloxía, pero tamén quedou na súa cabeza unha pregunta, que era por que as mulleres non tiñan voz nesas historias. Cando cumpriu os 45 anos, escribiu a primeira novela, Circe, ou O pracer da azul, e anos máis tarde, Morgana en Esmelle. Nestas dúas novelas, as súas protagonistas, as mulleres, teñen voz. Tamén vos preguntaredes se empezou a escribir aos 45 anos. Bueno, é unha boa idade para escribir, porque nunca é tarde para a escrita e porque, ademais, así xa tes moitos libros leídos. E iso é moi importante, ler e observar o que acontece ao redor. Eu titulei Begoña, o pracer da amizade, porque Begoña, ademais da paixón pola escrita, pola literatura, polo xornalismo, outra das súas grandes paixóns eran as súas amigas e amigos. A amizade era moi importante para ela, sentirse querida e querelos e querelas. Entón, o primeiro que fixen, que é o que hai que facer cando se escribe unha biografía, é recoller información. Primeiro volvín a ler as súas dúas novelas, despois entrei en páxinas web como a do Consello da Cultura, que vos recomendo, porque atoparedes información moi interesante sobre Begoña Camaño e sobre outras autoras. E despois empecé a falar, primeiro ca súa irmá, Bea Camaño, que foi moi xenerosa, que contoume cousas da súa infancia, que sempre é a etapa máis difícil nunha biografía, a nivel de información, de atopar información. Entón contoume anécdotas que poderedes ler no libro, e logo falei con un grupo de amigas e amigos que na última páxina, en agradecementos, pois leredes os seus nomes. Non puide falar con todas as amigas e amigos de Begoña porque son moitísimos e, ademais, tiña amigas e amigos por moitas partes do mundo. Por iso este libro, non sei se lle gustaría a Begoña, non podo sabelo, pero o que si sei é que lle gustaría porque está escrito desde a sororidade. Todas esas persoas falaron, contaron anécdotas, falaron do moito que se sentían queridas por Begoña e o moito que a querían. E iso está aí, podedes lelo aí. Espero que gocedes da lectura deste libro tanto como gocei eu da súa escrita. E quero rematar cunha frase de Begoña que me gusta moito, que é que o tempo do feminismo, é dicir, da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade e, por que non, da felicidade. Así que sede moi felices, espero que disfrutedes da lectura deste libro e un bico. ¡Mua!